Sí? Ola, mamá, son Arturo. Hola, filliña, como che vai? Tes moito traballo? Eu ben, como sempre, moi atarefado. Que tal ti? Eu moi ben, agora mesmo iba cunhas amigas a tomar un café. Claro, mamá, así me gusta, que te movas. Xa sabes que estar soa non che senta ben. E cando vas vir? Últimamente ando moi liado, pero en canto teña un momento aparezo aí. Tal vez a noite. Estás ben? Sénteste soa? Non, filliño, non te preocupes. Tu fai o teu traballo, xa sabes que te quero moito. Cuídate, anda, cuídate. Eu tamén, mamá, mañá chamote outra vez. Un biquiño. Biquiño, meu amor, quérote. Lle poño hoxe, guapísimo. Hoxe quero facer un pouco de terneira asada. Ponme medio kilo. Marchando medio kilo de terneira, para a muller máis guapa da que lo ten. Ai, Roberto, ti sempre cas túas robadas, que xa sabes que teño uns aniños. Os seus Arturo? Dellos onte nada máis chegar a casa. E dixo que ha de pasar un día destes a facerme unha visita. Xa sabes que ando tan atarefado. Gracias, Roberto. Hola, Arturo. Ola, mamá, que tal estás hoxe? Moi ben, meu rei, e ti? Un pouco preocupado con cousas do traballo. E pasou algo grave? Non, uns cambios de última hora. O meu xefe que non sabe o que quere e agora manda ir falar cos vendedores. Por iso non vou poder ir hoxe a noite. Sinto. Se cadra mañá. Ti non te preocupes, pariño. Soluciona as túas cousas. Pero venme a ver pronto, por favor. Claro que sí, mamá. A ver se mañá a noite podo ir cear contigo. Vale, meu amor, un biquiño moi forte. Hoxe pon uns chichados que Arturo gustalle moito. Checo sai con moita sorte, o que daría eu por ter unha nai que me dera tantos agarimos. Dígalle a Arturo que a trate ben, que se queren vostedes moito, vale? Serie dos recordos de Roma. Mamá, adiviña quen veu? Mamá. Mamá. Mamá! Mamá!